Como cada sobes o se reuniuse o Consello da Xunta nela aprobouse o requerimento que se presentará ante o Consello de Ministros para que se doten as medidas necesarias para compensar a Galicia polo impago dunha mensualidade do IVE correspondente a 2017, unha débeda que ascenda a 204,7 millóns de euros. O presidente do Goberno Galego Alberto Núñez Feijó destacou hoxe na rolda de prensa do Consello que Galicia volveu cumprir en 2019 os obxectivos de déficit de débeda fixados no orzamento e pagou os proveedores na metade de tempo que a media autonómica. Logo de avaliar o informe presentado pola Consellería de Facenda, Frijó trasladou a conclusión de que un ano máis Galicia cumpriu o tope de déficit autorizado e o tope de débeda autorizada e fixo pagando sempre en prazo aos provedores, pese aos retrasos e aos impagos do goberno central e situándose entre as comunidades autónomas con maior capacidade investidora. En esta liña, por último, coñecemos o avance do peche do exercicio 2019. Galicia volveu a cumplir o déficit público exixido por debaixo do 0,1%. Cumplimos pois un ano máis e xa levamos 11 cumplindo o déficit público. Ademais, Feijó anunciou que o Consello da Xunta aprobou o requerimento que enviará de inmediato ao Goberno Central para reclamar os 204,7 millóns de euros que adebeda da Galicia en concepto de IBE do ano 2017. O Goberno ten un mes de prazo para contestar a dito requerimento. Segundo asunto, aprobamos o requerimento que enviamos de forma inmediata ao Goberno Central para reclamar os 204,7 4,7 millóns de euros que a deveda a comunidade autónoma en concepto de imposto de valor engadido. Queremos que recoñeza a existencia do desfase financeiro que ten coas comunidades autónomas, concretamente con Galicia, que se compense a Galicia por ese desfase e que se abonen a sí mesmo os intereses da débeda dos 204,7 millóns de euros que corresponde ao IBE non transferido á comunidade. Igualmente o presidente da Xunta anunciou que os empregados públicos da administración autonómica experimentarán este ano unha suba salarial media do 4,5%, como resultado do incremento salarial xeral do 2% que se aplicará na vindeira nómina deste mes de febreiro e das retribucións pactadas nos distintos acordos sindicais. Son preto de 1745 euros anuais máis de media respecto a 2019. Decidimos aplicar na vindeira nómina do mes de febreiro a suba salarial do 2% ás 100.000 familias que dependen de forma directa ou indirecta na súa retribucións da Xunta de Galicia. Unha vez que temos habilitación legal por parte do Goberno Central no último Consello de Ministros e unha vez que xa a Xunta de Galicia modificou eh, os partes de nómina necesarios, unha vez que, ademais, os empregados públicos xa están percibindo desde un de xaneiro os incrementos de retribucións que saen como consecuencia dos acordos sectoriais entre a Xunta e Galicia, eh, os sindicatos temos vía libre para introducir o 2% de incremento de nómina a todos os empleados públicos conforme o acordo do ano 2018 do goberno Rajoy de incrementar as retribucións entre os anos 2018, 2019 e 2020 a todos os empleados públicos en España.